Audacity, cando lle damos a gravar, ficheiro, gardar, proxecto, o que estamos guardando é un proxecto de Audacity. Non é unha música final. Para obter a música final, o que teníamos que facer é exportar ese proxecto. Aquí. Cando guardamos o proxecto, o que guardamos é isto. Un proxecto que ten extensión AUP3. É realmente un proxecto de Audacity que ten todas as pistas, os efectos, toda a información que xeneramos no propio programa. Pero non é a música final. Non é un MP3. Para conseguir un MP3, un WAV, por exemplo, o que faríamos é ir a ficheiro, exportar son, daríamos un nome, unha ubicación e tamén lle diríamos que formato utilizar. MP3 ou WAV son os comuns. Imos utilizar MP3 e lle damos a exportar. Na carpeta na que exportamos vemos que aínda temos o arquivo de Audacity AUP3, pero tamén temos música MP3, a nosa música comprimida. Yeah.